co Partido Popular chegou Santiago Amor, que pasamos de un alcalde paranoico e autoritario a un alcalde incompetente e incapaz de ter unha visión de concello. De feito, ni siquiera foi capaz de manter unido o PP. Eu pregúntome, para que serven en realidade os concellos? Pois os concellos serven para xestionar os servicios de proximidade, para facerlle a vida máis fácil aos veciños e veciñas. E aquí, o único que se fixo foi velarse entre sí e estar expelidos para pois, abrir as instalacións do aeroclube, do campo de golf, todo isto para os ricos. Estes non son os que nos votan a nós. Entón, agora enfrentámonos a dous PPs. Por un lado, o PP tradicional, incompetente e mesquiño, e por outro lado, temos ao Pacto por Ames, que é mesquiño e incompetente, outro pouco do mesmo. Non podemos esquecer que estes son os do plan de axuste, os dos recortes salariais, os de andar ameazando ao persoal do Concello con despedimentos, ou da suba das taxas de forma retroactiva, os de subir o IBI e botar a xente das súas casas, os de quitarlle a parcela para o centro de saúde do Milladoiro e darlla á igrexa.